A Pobra do Caramiñal segue sumando casos. Hoxe son xa 41, dous máis ca onte. Nas últimas horas tamén se coñecía do falecemento dunha veciña da localidade por esta doenza. Ao parecer presentaba tamén patoloxías previas. Pero non son as únicas novidades nesta área sanitaria. O Subcomité Clínico de Sanidade acordaba tamén hoxe levar a nivel alto a Boiro. Na última xornada produciuse unha suba de novos positivos, pasando de 24 a 27. Isto implicará novas restriccións para a hostalería. Non poderá servirse dentro dos locais e a capacidade das terrazas quedará limitada ao 50%. Outro dos cambios producirase en Noia, que hoxe presenta 15 casos activos. A vila noiesa pasa de nivel baixo a medio, o que implicará a redución da capacidade dos locais hostaleiros, que disporán do 30% no interior e do 50% en terrazas. Os cambios serán efectivos a partir do vindeiro luns. Os demais municipios desta área seguen en niveis máis baixos, na franxa de 1 a 9 contaxios nos últimos 14 días. En canto ao volume total, despois da baixa no número de contaxios experimentada onte, observamos de novo un novo incremento, pasando dos 318 aos 331, o que supón 13 positivos máis. Si se mantén nas mesmas cifras da xornada anterior, tanto o número de pacientes ingresados en planta, 14, como a cifra de ingresos na unidade de críticos, 4. Precisamente o incremento de casos activos experimentado en Boiro nos últimos días foi unha das razóns tamén polas que a Consellería de Sanidade decidiu realizar un cribado poboacional no municipio. Farase durante a fin de semana no Centro de Saúde do Saltiño. Serán citados a través de mensaxe nos seus dispositivos móviles uns 4.000 veciños, de idades comprendidas entre os 30 e os 45 anos. Dende o Sergas inciden en que debe respetarse o horario establecido, para así evitar aglomeracións. Mediante este cribado preténdese frear a cadea de contaxios, localizando a posibles casos asintomáticos.